Ola, boas a todos, atopámonos en Lares para que coñezades de primeira man dúas vivendas paradas de obra nova en construción que se están iniciando xa ahora mesmo aquí en Cangas. Un momentiño, importante, unha das vivendas xa está vendida, por tanto, só queda disponible a segunda vivenda. E ademais, confirmarvos que a vivenda entregaránse para abril do ano que ven, é dicir, en nada. Seguide vendo o vídeo, donde ademais de completar a información das vivendas, podedes atopar novo material de como vai avanzando a obra. Vivendas con finca privada, zonas asardinadas e piscina privada. Vivendas que a nivel de eficiencia enerxética e habitabilidade están no top. Conta con cuberta transitable, fachadas de pedra, calefacción por aerotermia, aire e agua, é dicir, bomba de calor e chan radiante, e ademais garaxe aberto para 2 coches. Así que xa sabedes, se estades interesados, contactádenos, porque polo seu plazo de execución tan breve, en nada xa estarán disponibles para vivir. Chamádenos, vide pola oficina ou a través de lares.gal. Deica!